complicada situación política que vive Honduras tras o golpe do 28 de xuño está poñendo a proba o mecanismo endóxeno de estabilización da rexión baseado na mediación colectiva e na busca de solucións no marco constitucional, calquera que sexa o sistema político de cada país ou a magnitude da crise ou conflito. A rápida reacción da Organización de Estados Americanos, do Grupo de Río e outras instancias regionais e a contundencia das súas declaracións constitúe a mellor receita para illar o golpismo e recuperar a normalidade do proceso democrático no continente. Non deberíamos contemplar outra opción alternativa. Pero o acontecido ven a demostrar ata que punto a cultura do golpe de Estado segue presente entre as clases dirixentes de Honduras e poida que tamén na doutros países da rexión. Esta alianza caciquil e perversa entre o poder económico-político tradicional e os círculos castrenses que podría dar máis desgustos en países próximos de Bolivia a Ecuador, por exemplo, se a acción de Honduras colleita algún tipo de éxito por mínimo que sexa. Argumentar a celebración dunha consulta popular, informal e non vinculante como razón de peso para un golpe militar resulta un absurdo insostible e ilustra a fragilidade democrática do país. Non se perdoa a Zelaya, quen reiterou que non aspiraba a presentarse á reelección este ano, nin o intento de reforma constitucional, nin, sobre todo, a súa aproximación ao chavismo, coa integración no ALBA, en Petrocaribe, etc., evidenciando unha clara e resucitada confrontación aberta entre a dereita e a esquerda de claras tinguiduras xeopolíticas. Obama, referente clave nesta situación, debe ir máis alá das palabras para desvencellarse dunha trama que estende o manto da sospeita sobre Washington, reiteradamente minguado na súa influencia na zona. A orientación económica e xeopolítica da Honduras de Zelaya era un dato preocupante para a Casa Branca. Non se pode resolver un conflito político botando man das armas por temor a máis mínima apertura dos espazos democráticos. Compre defender o proceso democrático sen fendas de ningún tipo. Non se poden cambiar as leis a golpe de fusil, senón modificándoas a través do debate público e a sanción institucional. Ese, a fin de contas, era o camiño marcado por Zelaya. O desafío que ten ante si Honduras é o mesmo de toda a América Latina. Elixir entre a vía do cambio político progresivo na dirección que sexa, pero por métodos democráticos, ou volver ao tempo das repúblicas sombrías e represivas. Agora mesmo, as complicidades evidentes do golpe cívico-militar deixan o país en actores sociopolíticos democráticos nos que sustentar a recuperación da normalidade sobre bases mínimamente creíbles. Ese dano á institucionalidade non ten volta atrás. O golpe, quizáis, aínda así.